Unha semana máis aquí estamos para divertirnos xuntos no xornal escolar. Chegou a época da semente e por iso todos os colexios da cidade están metidos de cheo na actividade de horta escolar. Nós estivemos en Seixalbo vendo como os alumnos plantaban os seus amorodos que agora teñen que coidar ata que dean os seus froitos. A horta de Balbina é moi singular, ali medran vitaminas de forma natural. Noa, explícame que é eso que levas na mau. Una planta, pero esto Sí, funciona. en serio. Esta planta la hice yo. Es una planta de fresa. O sea que de aí va a salir unha fresa. Sí, ¿Y cuándo? ¿Ahora? sí, Hay que esperar unos días. sí, ¿Y fue muy difícil de trasplantar eso? claro. ¿Cómo hiciste? A ver, explícanos cómo hiciste. Hice. Estaba dando todos los dedos y a la profe me metió la planta. Y me la voy a llevar a casa hoy. Y después te vas a comer las fresas. Sí, cuando de nazcan. Muy bien. Pues muchas gracias. Sí, de nada. Cuando salga la fresa nos la enseñas. Sí, Vale. ¿Y nos das una? sí. Vale. A ver si de nacen. Tres. Sí, 3. Álvaro, que tes na mau? É unha fresa. Eu aí non vexo unha fresa. Ainda non naceu. Non, porque está entera. Ah, enterráchela ahora. No, sí. Como fixeches, a ver? Así, y así xa está. Metíchela tú aí dentro. Sí. E ahora cuánto hai que esperar hasta que haxa fresas? Moito rato. Uns días, unha semana. Sí, E tú que vas facer con esas fresas despois? regalas. E cando salgan valas comer? Sí. Una planta de fresa. De fresa, va a salir unha fresa. E quen plantou eso? Nosotros. Mauro, que te lo estás pasando muy bien hoy. Sí. ¿Por qué? ¿Qué estáis haciendo? Una planta ¿Y qué planta es? de fresas. Y fue muy difícil de plantar. Cuéntanos cómo hiciste. Le hemos echado tierra y la hemos puesto. ¿Y qué os explicaron antes de venir aquí? Estuvisteis en clase hablando de plantas, ¿verdad? Ya. Hola, Mauricia. ¿Qué os explicaron? Que los vegetales son muy buenos. Ah, para estar sanos y fuertes. Sí, ¿Tú comes muchos vegetales? sí. Sí, ¿cuál te gusta más? Las uvas. Ay, qué ricas. ¿Y las fresas te gustan? Sí. ¿Y cuántas van a salir de ahí ahora? Muchas. 3. Ah, ¿nos das una cuando salgan? Bueno, mejor no, mejor para ti todas, ¿verdad? Águeda Pérez é a monitora da actividade de horta escolar. Contanos un pouquiño en que consiste. Achegarlle os nenos as plantas para que as vayan coñecendo, entón facemos unha pequena parte teórica onde explicamos as partes, que partes se comen, e logo unha demostración de plantación dunha fresa para que vexan en clase práctica. E os nenos están familiarizados con este tipo de técnicas. Sí, que coñecen bastante ben. Se que gustalle moito a práctica, hasta logo. Por que escolledes unha fresa? É unha variedade que se dá especialmente ben ou Por a facilidade para trasplantar para os nenos. reciben o ben? Sí, gustalles. Mais a veces veñen con flores, saben que vai sair a fresa pronto. Bueno, estaban todos emocionados, marchan contentísimos. Cales son un pouco os beneficios de achegar estas cousas aos nenos dentro da súa formación? Que vexan os beneficios das plantas, explicámoslle que son boas para comer, que tamén sirven para facer outro tipo de
de cousas na industria, as plantas aromáticas, ambientadores, sirve para a construción, que vexan que teñen múltiples usos. E como de natureza vai hoxe a cousa, visitamos o Museo de Ciencias de Salesianos, onde teñen un montón de variedades minerais, vexetais e animais que chaman a atención do alumnado e son un complemento perfecto para as asignaturas científicas. Mira a ver cal é o teu exemplar favorito. Quique Fernández é o coordinador de Educación Ambiental de Salesianos. Contanos un pouquiño onde estamos. Pois mira, este é o Museo de Ciencias, é unha iniciativa que comezou no ano 2003 aproximadamente, a raíz de moito material que tiñamos no Laboratorio de Ciencias, decidimos que era unha boa idea trasladalo e buscarlle unha ubicación como esta que vedes agora, non? Dende aquela, dende 2003, pois isto, claro, sufriu moitos cambios, se fixeron obras, se adaptaron os mobles, se incorporaron novas mostras, se van traendo cousas, aquí, pois desde a propia aportación dos salesianos, empezando por Antonio Iglesias, que foi o que lle deu o primeiro pulo a isto, hasta toda a comunidade, vale? Sin ir máis longe, aí hai unhas serpes, unhas mudas de serpes, que trouxo o director, que acaba de sair fai un momento, de aí do Castelo da Peroxa. Te quero decir que se vai nutrindo un pouco de cousas que traemos os docentes, o alumnado, os salesianos. E para, impartir as asignaturas de ciencias é ideal, non? Porque tendes aquí o traballo de campo. Sí, porque ten un indudable valor práctico, non? O de feito de decir, pois que os rapaces o que están estudiando no libro de texto, agora coas novas tecnoloxías, co seu Chromebook e coas versións digitais de todos os libros, pois veñen aquí e o ven en directo, non? Ven porque son mostras conservadas en alcohol e formol, ou ven porque son mostras en seco, como son o caso dos insectos. Outras, pois, son coleccións que son adquiridas, outras son históricas, como aqueles herbarios que hai ali ao final. Entonces, é un pouco intentar sacarlle partido a todos estes elementos no que é a impartición das clases de ciencias, claro. E como reaccionan os rapaces? Supoño que alucinan. Sí, moi sorprendidos, sobre todo os pequenos. Cando veñen os de primaria quedan alucinados con tanta bichería e con tanta... Claro, eles non son conscientes, isto descubren máis tarde, cando están en secundaria e bacharelato, do traballo que ten isto detrás, no? de coller a mostra, identificala, fixala, logo guardala no recipiente na mezcla adecuada, porque, claro, cada mostra que tedes aí, pois hai que darlle unhas características de conservación distintas, non? Non é o mesmo guardar unha concha dunha necoriña que un miriápodo que un insecto, non? Claro, chamalle moito a atención, pero, bueno, como tamén o visitan durante varios cursos, pois para eles sempre é un descubrimento, porque aparecen cousas novas, un día estudian os minerais, outro día estudian a endocrinoloxía, entonces dá moito xogo. Como sigue medrando o museo, pois... Sí, a verdade é que esa é a intención, que siga medrando, que se sigan incorporando novas cousas. Mira, temos moitas anécdotas, por exemplo, todas esas seccións de vegetais que tedes aí son todas de árbores que ou ben secaron ou ben caíron no colexio. Hai incluso algunhas, hai unha secoia que estaba no noso xardín e que un temporal tirouna, entonces aproveitamos e fixemos unha serie de cortas para que poideran ver eses anéis de crecemento, non? Ou aquel niño de velutina que vedes ali, veu do Grove, se cedeu no equipo de protección civil do Grove. Estamos falando xa do ano 2016, quero dicirvos que se van incorporando cousas pouco a pouco, tamén hai traballos escolares, estos son maquetas da terra e das capas internas que fan os de terceiros, de cuarto de ESO. Entonces, se nutre un pouco así de todo este tipo de experiencias. Luna, tú sabes onde estamos hoxe? Estamos no Museo de Ciencias no Cole Salesianos. É a primeira vez que ves este museo? Sí, é a primeira vez. E xa estuveche botando un vistazo a ver que cousas hai?
Si, é moi interesante. A ver, que foi o que máis che chamou a atención? Contanos. Pois que aquí hai nomes do que estudiamos todos os anos de Ciencias Naturais e me impresionaron os animais disecados e todo eso. E que estades estudiando agora este ano en Ciencias Naturais? Ahora estamos estudiando os animais vertebrados e invertebrados. Cal é a diferencia? A ver, explícanos. Que os animais vertebrados teñen columna vertebral e vértebras e os animais invertebrados non. Pois creo que aquí hai dos dous tipos. Si, hai de dos. Ana, que é o que máis che gusta a ti do museo? Pois me gustan moito os insectos. E qual é o teu favorito? O meu favorito é a mariposa. E aquí hai algunha bolboreta? Hai algunha bolboreta. A ver, vamos velas. Tú sabes onde están? Sí. Qual é a que máis che gusta desta? A que máis me gusta é esta. E por qué? Porque ten as alas moi bonitas, blancas, e esa forma é moi bonita. E son todas diferentes, Sí, son todas moi bonitas e diferentes. E o teu animal favorito é a bolboreta ou cual é? É o raposo. Mira que bonito, raposo. É un pouco peligroso, pero é bonito. Sí. Lucía, tú sabes que é isto que hai aquí? Son as peles da serpe, E que lle pasou? Por que está aí a pel? porque mudan. As serpes mudan a piel? Si. E por qué? Pois, Teñen calor. si. E que máis che gusta a ti do museo? Pois as serpes, as escamas e as cores. E tú que estás estudiando agora en ciencias? En Natus estamos estudiando a física. Física, caramba, eso sona difícil. Bueno, máis ou menos. Pero non hai animales en física. Non, o tema anterior sí que estudamos os animais. De que tocou o tema anterior? Sí, animais de vertebrados, invertebrados e todo. Vale. E xa estuveras no museo algunha vez? Nunca, E está che gustando? moito. Moito, sí. E pa pasar aquí un día inteiro, verdad, vendo animales? Sí. Vos sabedes que é isto que temos aquí? Pedras, non? Sí, minerais. E pa que sirven os minerais? Bueno, pues para os anteriores a anterior xente construíase casas, refugios onde E non poderíamos vivir sin iles. non, a E ver, vos conocedes algún mineral? o grafito, Sí, o mármol, E pa que sirven esos? para hacer xoias, creo. E o grafito pa que sirve? o grafito para os lápices, por exemplo. O sea, que os minerais valen pa moitísimas cousas. A verdade é que sí. E vos xa estuveredes algunha vez neste museo? Eu cando era moi pequeno, pero... Xa non te acordas? non mucho, pero... E tú xa estuveras? Non, eu nunca, pero me han gustado moito. Está chulo, verdad? Sí, la verdade é que sí. Que é o que máis che gustou de todo o que viches? As serpes, As serpes, son enormes. sí, la verdade é que sí. Imos facer unha pequeniña pausa e agora mesmo voltamos co xornal escolar.